Con Manuel, Hola, Manuel. De onde eres? de Sanxenxo. Bueno, Sanxenxo Pontevedra está aí a un paso. Mira, cantos anos tes, Manuel? 81. 81, bueno, más ou menos ano arriba, ano abaixo. Non importa, acaba de decir Lucía. Eres unha persoa... Recién cumplidos. Vale, está ben a aclaración. Eres unha persona activa, que che gusta salir a bailar, a andar... A andar, sí. Bailar non moito. Vale, pero si... Non é que non me guste, pero estou operado da rodilla dereita e de momento non bailo. Bueno, non pasa nada que... Pero activo sí, Sí. Activo sí, vale, deixámolo aí, non preguntamos máis sobre a actividade. Mira unha cousa, eu quería que Lucía che dixese unhas palabras. O que ela queira. Veña. Hola, buenas tardes, Manuel. Falador, Notase que Buenas falador. tardes. Bueno, tenemos que pedir permiso para falar, porque os dos somos faladores. Bueno, Pero non teremos problema, verdad? non creo. Vale, pois mira, a ver Porque a mí si... falar me gusta e se é unha persona que me encaixe de mellor. Que foi o que che gustou de Lucía, Manuel? Bueno, pois Lucía, vexo que é unha muller, pois, que tuvo a mala suerte de ser viuda, e eu tamén teño a mala suerte de ser viuda, perdí a miña muller con 52 anos de convivencia. Guau, o amor da túa vida. Bueno, pois mira, estades un pouco na mesma situación, estades sós, buscades un compañeiro, unha compañeira de vida co que seguir adiante e, por que non, recuperar a vosa felicidade que ben o merecedes, Manuel. Sí, bueno, eu levo viudo 5 anos e pico. 5 anos. Mira unha cousa, imoslle dar, si che parece, o teu número de teléfono a Lucía. Bueno, pois darlle o meu número, poñemos en contacto, falamos, e se non chegamos a nada, podemos chegar a ser amigos. Que tamén é Ya, importante, Lucía. Pois tamén é moi importante que Claro. teñas unha chamada para un amigo que te invita a tomar un café ou te invita al baile, por suposto, ¿no? E si vos Sí, quere... sí, eso... No, eso eu calo, hai falade problema. vos, sí. E vouche dicir unha cousa, Manuel, e a ti, Lucía, si vos queredes coñecer, eu digo de sempre, este plató está a vosa disposición, vale? Por si en vez de quedar nunha playa, nun parque ou tal, queredes vir a coñecervos aquí, vos poñedevos en contacto por teléfono, e nós aquí facemos vos unha merendola ou que sexa. Queres Pois- decir algo, Lucía? Eu sí, quero decir que sí que estou de acordo de vir aquí, de verdad. Sí? Quero hacerlo aquí. Vale, pois mira unha cousa, vos poñedevos en contacto. Sí. Vale, vamos a dar as gracias a Manuel. Gracias, Manuel. Manuel, Sí, moitas sí. grazas. Vale, gracias. Atento ao teléfono, vale? Vale, Veña, bico grande, Manuel. veña, hasta logo, gracias. Lucía, É importante o que acaban sí. de decir, Se chegamos a algo ben e se non chegamos a algo, pode quedar esa amizade para ter con quen tomar un café e Sí, charlar. señor, claro, claro. Pois a miña que eso tamén me gusta. Claro. Porque decir, pois chámate a noite, pois boas noites, pois chámate a mañán, que a Claro. esa persona Claro, a ti. claro. E dices, mira, pois eu hoxe non estoume un pouco baixa, oye, podemos tomarnos un café ou dar un E xa paseo. está, e vos facedes compañía. Xusto. Mira unha cousa, Lucía, imos pasar o número de teléfono de Manuel. Sí, vale. Chamaron máis homes, vale? Entonces pasaremos unha listiña cos números de teléfono, os nosos redactores seguirán en contacto contigo para explicarche un pouquiño, facer un seguimento, e o dito, si queres facer o encontro aquí no noso plató, temos aquel sofá doble, xa temos unha parelliña feita aquí, encantaríanos pois que atopases a compañía e que a coñeceses aquí con nós. Pois Lucía, eu tamén, encantada, de verdad. moita sorte, Lucía. Pois gracias. Forte aplauso para Lucía, público. Gracias, Lucía. Gracias. Bueno, Marcial, o gallá, vayamos enchendo ese sofá doble que é o que queremos, Este sofá está agardando precisamente por esas parellas, non? Parellas que o mellor non buscan, como decimos, o amor da súa vida, senón ese compañeiro ou compañeira que lle axude a sair desa situación de soidade na que está. Claro, eso é importante. Porque ti estás moi ben na túa casa. Claro. Claro. Porque ti estás a túa maneira de administrar a túa casa, a túa vida, pero ti vas pa cama e non encontras a nadie. Claro, é pero unha se de chamada repente de estás na teléfono. cama, sonas o teléfono Pois e dices, cóllelo. pois mira, fíjate que me chamou. Pois Claro. ti xa tes listado de candidatos, agora faltanos Imos falar con Omar, paréceche?